Un total de 50 PMs beneficianse das asudas para a mellora da transformación dos produtos do mar. Así o deu a coñecer esta mañá a conselleira do Mar Rosa Quintana durante unha visita ás instalacións da empresa de servizos logísticos, frigoríficos, alimentos, Cruz del Sur, na Pobra do Caramiñal. Un total de 50 pequenas e medianas empresas resultaron beneficiarias da convocatoria de 2017 das asudas para investimentos que redunden en melloras na transformación dos produtos da pesca, do marisque e da acuicultura. Así o anunciou a conselleira do Mar Rosa Quintana na Pobra do Caramiñal durante unha visita realizada esta mañá a empresa de servizos logísticos, frigoríficos, alimentos, Cruz del Sur, Alicruza, unha das beneficiadas. A titular de mar explicou que estas asudas aprobadas e cofinanciadas co Fondo Europeo Marítimo e de Pesca supoñen un valor de máis de 8,3 millóns de euros e súmanse ás cifras da convocatoria do 2016, da que se beneficiaron 28 empresas por un importe superior aos 4 millóns de euros satisfacción poder visitar unha industria eh, que ten que ver ca cadena do inmenso proceso mar industria que temos en Galicia, unha empresa que sigue apostando pola innovación, eh, O ano 2016 tuvo unha axuda da Consellería, no ano 2017 tamén presentou un proxecto e tamén eh, pois se lle acaba de comunicar que o teñen aprobado. E a verdade é que noso que estamos intentando é buscar eso, crear innovación, seguir medrando no sector marítimo pesqueiro en todos os eslabos da cadena e, e para eso seguimos ponendo a disposición de todo o sector da transformación pois, as axudas necesarias para axudarles ao sector a cumplir neses proxectos de mellora, de innovación e de novas tecnologías que fagan máis competitivo o noso sector. Eh, neste caso, pois no ano 2016 se resolveron 30 proxectos de pequenas empresas, como é o caso desta. Eh, no ano da Zasete se resolveron 50 proxectos máis e a finales deste mes se convocará unha nova orden de axudas tamén de, carácter plurianual, que son outros 12 millóns de euros máis a disposición do sector. Segundo explicou Rosa Quintana, estas achegas teñen como objetivo apoiar investimentos que realicen as PEMES e que contribúan a aforrar enerxía ou reducir o impacto no medio ambiente tamén aquelas accións que melloren a seguridade, a hixiene a saúde e as condicións de traballo e que dean lugar a novos e mellores produtos, procesos e sistemas de xestión e organización, entre outros aspectos. En relación a Alicruza, a conselleira expuso que a asuda se lle concedeu para a optimización dos seus procesos e sistemas de xestión no tratamento de túnidos. Neste sentido, destacou o importante servizo que realiza a empresa dentro da cadea de comercialización do sector do conselado, xa que funciona como plataforma de almacenamento, fabricación e distribución dos produtos do sector. Ademais, engadiu da servizo a diferentes usuarios como a conserveiras, distribuidoras e armadores e nas súas instalacións teñen cabida diferentes especies, fundamentalmente atún, pescada e calamar o que sigo animando é a todos aqueles que queiran apostar por este sector a darlle voltiñas á cabeza, a presentar eses proxectos que nos axuden eh, na mellora da, do aforro enerxético, que nos axuden na, na cadena de innovación, que nos axuden a mellorar a comercialización dos nosos produtos, porque, sin dúda alguna, estes son os eh, elementos que lle dan máis valor ao sector productivo. Non? Eh, eu non podo máis que sentirme orgullosa do, do sector eh, ao que represento. Teño que decir que no caso da industria conserveira, máis de 12.000 personas traballan directamente nese sector e na industria do conxelado son 13.200 personas. Non? Si a estos lle sumamos as 21.000 personas que traballan directamente no mar, pois estamos falando que en Galicia é un sector relevante económicamente, non porque se diga como unha fórmula, senón porque os datos así o acreditan. Así que en, creo que non hai mellor forma de empezar o ano que visitando empresas que sigan apostando por este sector. A empresa Alimentos Cruz del Sur fundouse no 2007. Está ubicada no Polígono Industrial da Tomada e foi concibida como plataforma logística de almacenamento e distribución. O xerente da firma, José María Rodríguez, destacou o elemento innovador co que conta a compañía único na comarca, as unidades de frío autónomas que evitan a rotura da cadea de frío no traslado do produto dende o barco ata a factoría. Estamos apostando por unidades de frío autónomas, eh, en este caso son eh, contenedores, Eh, y bueno, pues eh, es algo innovador en el sector que no lo hace ningún otro frigorífico, eh, básicamente para tratar de que la cadena de frío pues non se rompa enviándolos ao muelle de la Puebla en este caso de Ribeira para que, que se carguen allí directamente de los mercantes. Conta ademais cunha nave para preservar a conservación dos produtos almacenados, unha sala de elaboración que permite ofrecer aos seus clientes produtos con destino á alimentación e unha zona destinada á descarga e carga de mercadorías. Ademais, na súa parte superior alberga as dependencias do departamento de administración. Os seus clientes proceden principalmente de Galicia, Cataluña, Navarra e Portugal.